Cando as cidades comezaron a medrar, precisáronse nomes para as rúas, basicamente, para poder orientarse. Sobre todo, para a xente que viña de fora. Nun principio, a toponimia describía os usos e costumes dunha sociedade. Mais adiante, foi a ferramenta para introducir a visión oficial da historia nos escenarios da vida cotiá. Novos nomes que son o espello de cada rúa e de nós mesmos, porque cada nome está posto por algo. Benvidos a esta naco do mundo chamado A Coruña. En Galicia, moitos dos topónimos veñen de antigo e proceden do prerromano, do latín ou do xermano, pero nas cidades temos nomes moito máis recentes que dan explicacións a usos e acontecementos dunha época. Aquí, no inicio do barrio de Monte Alto, atopamos o primeiro exemplo dun espazo que foi rebautizado ao longo das décadas e veño de quedar cunha coruñesa para que me explico por qué. Mercedes, nada máis chegar a esta praza, comprobei que tiña dous nomes, Praza de España e Campo de Leña, e non ten que ver un co outro. Como é iso? Efectivamente, oficialmente estamos na Praza de España, que é o nome que lle deron os golpistas no ano 1937. Mais o certo é que os coruñeses e as coruñesas nunca abandonamos o nome que ven da súa orixe, que está na xénese e que é o que lle dá sentido, que é Campo da Leña. Sabemos de onde ven ese nome? Sí, mira, mirando esta foto de comezos do século XX, valo entender perfectamente porque está sacada xustamente desde aquí. A ver... Ostras, vexo cabanas, moita xente e pilas de leña. Claro, porque aquí se facía o mercado da leña, que era fundamental para suministrar as cociñas, os fornos. Ois, Mercedes, desde aquí vexo a escultura do capitán Díaz Porlier. Non sei se ten que ver algo coa praza. Sí, claro que sí, todo ten que ver. Aquí no campo da leña facíanse as execucións públicas, como por exemplo foi a de Porlier, un militar que se enfrontou ao absolutismo no século XIX e que foi condenado a morte. De feito, a partir deste suceso, probablemente, esta praza tamén tivese outro nome propio que foi moito máis sinistro, o do Campo da Forca. Home, eu casi che digo que prefiro outra. O do Campo da Leña? Home, sí, eu tamén, eu tamén. Entre o Campo da Leña e os cantóns atopamos rúas da Coruña nas que moitos veciños practican o seu deporte favorito, o de pasear os cantóns e a Rúa Real dun lado para outro para ver e deixarse ver. E a verdade é que non se me dá nada mal. Bueno, Iván, estamos no cantón, eu creo que a pregunta é evidente. Que é un cantón? Pois boa pregunta, porque realmente agora ten outro significado. Non, no seu momento, nos dicionarios antigos, aparece como o que estamos facendo agora, un lugar de paseo, un lugar de reunión, mas tamén un lugar de mercado. Non? E aquí mesmo, neste sitio, había dous tipos de mercados. Era un mercado de peixe e un mercado de leña. E eses nomes eran os que eran os nomes tradicionais. O mercado da Sardiña aquí, o cantón da Sardiña, e ali o cantón da leña. De feito, aquí o que se produce durante o século XVIII é un cambio brutal de toda a fachada marítima da Coruña. En ese momento chega unha nova poboación. Esas actividades portuarias entorpecen a nova xente. E o que fai o Concello é cambiar eses mercados de sitio. O mercado de Sardiña vai para ali atrás, fora das murallas, e o mercado da leña leva a outro punto da cidade, que nese momento era coñecido como o Campo da Forca, pero que a partir dese momento empeza a chamarse Campo da Leña, non? Que se produce aquí un traslado dunhas actividades, e ese traslado o que provoca é que eses topónimos, Cantón da Sardiña e Cantón da Leña, acaben se perdendo, non? Nesa perda deses dous topónimos, o que vai pasar tamén vai influir o que se chama retoponimización, non? Retoponimización. De feito, aquí está documentado o primeiro cambio de nome que se fai en toda a Coruña dunha rúa cunha vontade honorífica, non? En 1320, cando gobernan os liberais, o Concello quere honrar a Juan Díaz Porlier, cambia o nome do Cantón Grande e, entre outras cousas, ponlle o nome de Cantón de Porlier, non? Xusto a estatua que acabamos de ver no Campo da Leña. Exacto, fíxate ti, se está relacionado o Campo da Leña co Cantón Grande, non? A partir dese momento hai unha guerra por este espazo. Este é un espazo moi simbólico da Coruña, é un espazo central, como ves. Xa daquela o era, e sempre que hai un cambio de goberno, o que se quere facer é retoponimizar esta zona, é dicir, cambiarlle o nome. Vai ser o Cantón de Porlier, vai ser o Cantón Grande, e mesmo na época do franquismo, estos son os cantóns de José Antonio, non? Para que vexas a importancia que ten os nomes das rúas para crear conciencia e para crear ideoloxía, non? Iso pasou en toda a Coruña, en moitos sitios, e tamén pasou en toda a Galicia.
Bueno, a ver, Iván, cóntame, por que me trouxeches aquí? Ben, aquí o que houve foi un proxecto para edificar un polígono de empresas informáticas, non? Chamouse Parque Ofimático por iso. Pero na realidade non quedou en nada, quedou, como vedes, nun barrio máis, nun polígono de vivendas. A pesar disso, o nome do Parque Ofimático seguiu manténdose, e estamos falando de 20 anos chamando isto Parque Ofimático, a pesar de que non había ninguna empresa ofimática, non? O que fixemos desde a Real Academia Galega foi pedirlle ao Concello da Coruña que recuperase algúns dos topónimos que había no lugar e cambiase ese nome, non? O Concello aceptou e tamén aceptou a nosa proposta de que algúns dos microtopónimos que había aquí se conservasen, como son a Rúa de Galán, a Rúa de Longarela, non? Para que a microtoponimia non se perdese, non? Toda a microtoponimia que había aquí se mantivese. Vouche dicir unha cousa, non é dos topónimos máis bonitos que escoitei na miña vida, é Parque Ofimático. Dentro dos millóns de topónimos que hai en Galicia, seguro que é o máis feo que hai. Mira, Fran, este é outro dos exemplos de cambio de nomes que houve, non? Hoxe isto chamase Xuxán, pero durante 20 anos chamouse Parque Ofimático, non? Moito antes do Parque Ofimático eran outros lugares, por ali estaban as Cernadas, por ali estaba o Carracedo, por aquela zona de alá estaba a Pereiroa, non? Todo eso eran nomes das aldeas que había por aquí, nomes das aldeas que desapareceron cando se construí isto, non? E tamén cando se construiu a Avenida de Alfonso Molina, que tamén antes se chamou Avenida da Vedra, que era un lugar que desapareceu, non? Todos estes cambios de toponimia fan que a toponimia tradicional acabe perdéndose, non? Entre elas, o nome polo que se coñece agora, que é o nome de Xuxán. Quédame a dúbida de Xuxán. Aí creo que vas ter que pedir o comodín do público. Pero pídese. Hola, Vicente. Hola, Fran, que tal estás? A ver, tesme que sacar de dúbidas. Que é Xuxán? Xuxán podería proceder do latín de orsana, que significa a de abaixo. Da forma deste adxetivo no latín vulgar, iusana, deberíamos ter hoxe en galego a forma Xuxán con S. Pero é fácil que a palatalización se estenda dunha sibilante a outra e de a forma Xuxán con dous Xs, o mesmo que acontece con outros topónimos como, por exemplo, o Xeixo e o Seixo. Este topónimo aparece documentado nun auto do século XVIII como Fonte Xuxán, sen preposición, un manancial que estaba situado máis abaixo da fonte de Irís, actualmente chamada Fonte dos Caños. Por tanto, é posible que este Xuxán faga referencia a unha fonte de abaixo en contraposición da fonte de Irís que estaba situado nun sitio moito máis alto. E este é o misterio do fermoso topónimo Xuxán que agora dá nome a este novo barrio da Coruña. Vicente, nunca me fallas. Chao. Ata cando queiras. Xa sabemos que Galicia é un país rico en toponimia e que a través dos nomes das leiras, corredoiras ou vilas podemos aprender moito. Hoxe tamén descubrimos que hai historias interesantes nas cidades. Invitámosvos a que as descubrades.